O meu nome é María Asunción Arias Arias e levo desde o ano 2011 sendo presidenta do Camiño de Santiago por Valdeorras. Atopábame no ano 1999 nunha das nosas aldeas galegas, concretamente no concello da Rúa, que se chama Robido, e de casualidade encontrei con unha tarxeta tirada no chan que en letras bastante grandes falaba de unha asociación que se coñecía co nome de Asociación Amigos do Camiño de Santiago por Valdeorras. Decidí facerme socia, daba a casualidade de que no mismo lugar no que eu me atopaba se atopaba o seu presidente, conocido como Ramón García e máis familiarmente para todos nós o Ragán, que foi realmente que me introduxo no camiño, o sea, teño que agradecer moitísimo que me instruíra, que me dera os coñecementos de Ragán pasa no testigo deste camiño e o noso obxectivo é que este camiño, lógicamente, sexa cada vez máis coñecido e que cada vez pasen máis peregrinos sen que se perda a esencia do que son os camiños de Santiago. O que si podo decir é que hai un antes e un despois a través deste haber coberto esta tarxeta que encontrei no chan e que eu teño que dar as grazas á vida e as grazas así do Camiño de Santiago, porque a miña vida a través deso fixo un xiro de máis de 180 grados. Asun Arias, amor incondicional, Gaia, nuestra madre tierra. Unha das cousas importantes do Camiño de Inverno é que de todos os camiños que percorren Galicia, nosa Galicia, é o único que pasa polas 4 provincias galegas. O sea, das 4 que temos, Ourense, Pontevedra, Lugo e A Coruña. Non hai ningún camiño de todos os que entran en Galicia que realmente pase polas 4. Eso xa é algo bastante curioso e diría unificador dos camiños de Santiago. Ese ben inmaterial da humanidade. Que quere dicir ben inmaterial da humanidade? É ese lugar de encontro que facemos no planeta os humanos que non importa a raza, non importa a cor, non importa a religión, non importa a ideoloxía, non importa a profesión, sencillamente es humano. Hai unha cousa que se aprende moito no camiño cando se é peregrino: compártese a compañía, compártese a comida, compártese todo, compártese se hai dificultades o camiñar, compártese as levicias. Entón, eu digo, por que non aplicamos o mismo a nosa sociedade? Por que non empezamos a partir de xa a compartir o que temos cada quen, sexa o que sexa así de pequenico, sexa inmensamente grande? Xa rematou a época de competir, porque o que realmente nos fai fuertes e nos fortalece é a unión. A médulas, 6 horas después, tras haber recorrido algo más de 29 kilómetros. Menos mal que y la propia funcionarias funcionaba a la perfección. Decía nuestra peregrina que se sentía como una niña pequeña y seguro que era así. Bastaba mirarle a la cara para ver la emoción en sus ojos. Historia y me explicó sus ganas de participar en el Camino de Invierno. Ha oído de esta ruta. Charlamos un rato y al despedirme me pidió que me uniera a su camino. Y así fue. Lo puse en mi calendario.